O PP de Sanxenxo organizou esta mañá un almorzo informativo ao que asistiron os membros do goberno local, os candidatos da formación ao Congreso e ao Senado e diferentes asociacións da vila. O acto serviu para que os presentes trasladasen as súas preocupacións aos políticos. Esta comunicación bidireccional, donde non solamente falaron eles e eu, senón que falaron aquí os cidadáns, os veciños, os empresarios, os colectivos que invitamos de Sanxenxo, e foi moi enriquecedor. Estou vendo como a xente está preocupada, aunque parece unhas eleccións que parece que non lle importan a nadie, hoxe aquí podemos palpar, eles palparon de primeira man a preocupación que hai na xente. Para a candidata do PP ao Congreso, María Ramallo, estes encontros permiten chegar a máis xente. Por facer este encontro que ao final a veces é moito máis produtivo porque eres capaz de falar con máis xente, a xente pode dirixirte as súas preocupacións, sobre todo aquí houbo varias e de distinta temática. Eu penso que é o que temos que facer, os que nos presentamos por unha provincia, tratar de transmitirlle a xente que estamos nun momento importante, que é unha repetición electoral que non se tiña que haber feito, que os gobernos están para traballar, para xestionar e para poñerse de acordo. Os presentes fixeron preguntas sobre diversos temas como sanidade, asistencia, educación ou deporte. Para Javier Guerra, estes actos son importantes para poder levar a nivel estatal as inquedanzas de todos os colectivos. Eran preguntas preocupadas, interesadas, e eso para nós é moi importante, porque o noso traballo, tanto de María como eu mesmo, no Congreso e potencialmente no Senado, é trasladar alá en Madrid todas estas inquedanzas, todas esas preocupaciones, ¿no? E isto a falar directamente con as persoas é o que estamos facendo no Partido Popular. Estamos tendo grandes mítines, sino moito máis acercarnos ás persoas. Isto é interesantísimo, desde logo. Tanto Ramallo como Guerra recordaron que eles proveñen da política local. Por elo, defenden unha maneira de traballar falando coa xente, escoitándoa e respondendo aos seus problemas.